Ambientadores, vasoiras ou botellas de lixivia. Estes son os obxectos de desexo dos cleptómanos. Noelia busca a xaboneira do baño, pero non é a única, porque María nos baños do seu bar tiña un cesto con produtos de hixiene femenina e desapareceronlle todiños, ademais da colonia, os ambientadores, o papel hixiénico, pero ollo porque tamén as prantas, que eran de plástico e que custan tan só €1. Estas hostaleiras pregúntanse para que quererán todo isto, pero a vista está que a xente parece valerlle calquer cousa. En Boiro, varios locales de hostelería deronse de conta de que lles falta decoración. Pequenos furtos. E nós vimos hoxe ata aquí para preguntar que cousas leva a xente. Noelia, dona aquí de pan comido en Boiro, ti queixaste de que che rouban as cousas. Sí, moito. Que cousas che rouban? Pois as cousas do baño, chica. Do baño? Do baño. Papel higiénico que é o pan de cada día. E despois leváronos 2 jaboneras. Unha comedia. Si pos algo feo para que a xente non leve? Si, é que xa estaba pensando en peñar xabón de lagarto. Os rolos que che rouban é como este? Ese mismo. Pero eu falo con compañeros de hostelería e me din que o mismo, É que lle levan todo tamén. O sea, que é moi común. A mí sorpréndeme tamén. Teño unha estantería no aseo femenino con cousas para as chicas e é verdad que sempre desaparece a colonia, desaparece cada vez que a pos, o desodorante é igual. Roubar é un pouco fuerte, vou dicir que o levan con cariño. Mira, pois vouche enseñar a famosa jabonera, que isto fixemos uns carteles por Boiro, non sei se os vistes. Dese busca a jabonera. Con un código QR nos leva un vídeo que subimos a Instagram contando a anécdota. Vinde. Leváronos a jabonera. Digo, que se nos ides a levar tamén un retrete que avisedes. E dai saltamos ao estrellato, chica. Esta é la pera. Do malo hai que sacar algo bo. É que viñamos hoxe ata aquí porque dis que hai xente que colle cousiñas dos bares. Ti sabías que hai xente que colle así plantas dos baños e cousas que hai... Algo bien, diz que por aí arriba sí que falta algo, pero bueno. Yo nunca vi nadie robar, pero bueno, a mí me parece mal. É gracioso cando te das conta de que che desapareceu, non? Diste, jova, que unha plantiña que nada, que é de plástico que vale, pois eso, €1. Fun a mirar e digo, jova, ala vai outra planta. Pero bueno, os outros camareros sempre me di, pero non poñes máis. Eu sigo insistindo e penso que en algún momento mas van a deixar e non mas van a volver a levar máis. Ti colliches algunha vez algo dun bar? No. No, nin da decoración nin nada. Nada. No, nunca. Nin penso roubar. A ver. Unha decoración así nos tenedores ou algo. As cestas volvinas a pegar, porque tamén mas levan e volvinas a pegar. Iso que meten nunha mochila. Pois entendo que nun bolso. Eu deixo como anécdota. Non te enfadas? Non me enfado. É un pouco de chiste, eu tomo con humor. Sí. Vas ben tomando. Sí, home, sí. Xa te digo, eu vou seguir insistindo. A veces